o oxígeno está formado por dous átomos de oxígeno. É dicir, unha molécula ten dous átomos de oxígeno. É un gas moi reactivo, xa que oxida o que está en contacto con él. É o responsable de procesos de oxidación e tamén permite que haxa lume nas reaccións de combustión. É imprescindible para a vida, pois sen él non se podería dar a respiración. Isto que facemos, vale, sería imposible sen oxígeno. Atopámolo no aire, pero tamén na auga e nos poros da terra que forman o chan, permitíndolle esa respiración aos organismos que viven nestes medios. Senón non podían respirar os organismos acuáticos nin as miñocas que están na terra. Os seres vivos consumimos oxígeno durante a respiración, pero reponse grazas aos procesos fotosintéticos realizados por vegetais e algas. Tamén aparece combinado con outros elementos formando as biomoléculas de todos os seres vivos.